A crisis ambiental xa non é só unha preocupación de grupos minoritarios, como parecía a comezos da década dos 70, cando naceu o movemento ecoloxista. A comunidade científica coincide agora na denuncia de que estamos nun momento crítico, no que os efectos da acción humana sobre o medio están xa afectando as nosas vidas e o farán máis no futuro. O Programa das Nacións Unidas para o Medio Ambiente advirte de que nos últimos 50 anos os seres humanos alteraron os ecosistemas dun modo máis rápido e intenso que en ninguna outra etapa da historia humana, o que supón un peligroso experimento. Dende hai uns anos, as alarmas que advirten sobre a imposibilidade de que o planeta siga satisfacendo as exixencias do noso modelo de vida pusieron de moda este termo, sostibilidade ambiental. Con él, referímonos ao reto que temos por diante, que é o de preservar o benestar das persoas e o funcionamento dos sistemas naturais dos que dependemos, non só para a nosa xeración, senón para xeracións futuras. Isto vai implicar cambios moi importantes. Por unha banda, é imprescindible satisfacer as necesidades dos que non teñen o básico. Por outra, o mundo rico debe modificar o seu modelo de desenvolvemento, que se apropia dos recursos naturais mundiais e os usa como se foran infinitos. Só un desenvolvemento que respete as capacidades da natureza e permita un reparto xusto da riqueza é sostible, é dicir, viable a longo prazo. En que situación estamos? Algúns avances. O Protocolo de Quioto de 1997 foi o primeiro grande acordo internacional para facer fronte ao grave problema do cambio climático. Actualmente, os países que o ratificaron comprometeronse a reducir a emisión dos gases que provocan o quentamento da atmósfera. A maioría dos científicos expertos en clima no mundo está de acordo na urxencia de reducir drásticamente as emisións de CO2 e outros gases de efecto invernadoiro, a pesar de todos os esforzos de grandes empresas e gobernos como de Estados Unidos para negar as evidencias do cambio climático. Desde os anos 90, a partir da Conferencia de Río de Janeiro de 1992, estánse tratando de impulsar programas de sostibilidade ambiental en todo o mundo, especialmente as chamadas Axendas 21 locais, que se aplican no ámbito municipal. Son iniciativas moi interesantes, se non fican nunha simple lista de boas intencións, porque axudan aos concellos e á cidadanía a reflexionar e a tomar decisións sobre como facer cidades e vilas mellores para a xente e respetuosas co medio ambiente. Pero aínda que houve algúns avances, tamén hai alarmas. Pois claro que sí que hai alarmas. En moitos países, entre eles España, están incumprindo os seus compromisos de reducción de emisión de gases, mentres que contaminadores tan importantes como Estados Unidos e Australia seguen opoñéndose ao Protocolo de Quioto. Calcúlase que nos pasados 20 anos perdeuse algo máis dun terzo da biodiversidade do planeta, que é a riqueza en especies de fauna e flora. Ademais, o esgotamento das reservas pesqueiras, o consumo excesivo de madeira e outros combustibles, a perda de bosques, a desertización, a degradación de ecosistemas mariños e a perda de calidade da auga doce son algúns dos principais problemas aos que nos temos que enfrontar. Os países e as persoas máis ricos teñen unha grande responsabilidade. No mundo, por si non o sabedes, o 20% da poboación concentra o 80% da riqueza de todos. Namentres, nalgúnas rexións da África subsahariana, o abastecemento de auga, por pôr un exemplo, só alcanza ao 44% da poboación. Que podemos facernos? Eu vou a darche algunhas ideas para pôr mans á obra.
¿Puedes vincularte a algún grupo local o regional que esté activo e participar das súas actividades? Tamén podes promover algunha campaña de reflexión ou debate no teu contorno máis próximo, no colexio, no instituto, no barrio, sobre calqueira cuestión ambiental candente, xa sexa local. Imaginadevos, por exemplo, algo tan triste e tan habitual como que van a esnaquizar un bosque para facer 300 adosados, ou algo máis global, como por exemplo o cambio climático ou especies ameazadas. Tamén podedes promover algunha iniciativa de reducción de consumo enerxético no teu propio instituto ou colexio, ou podes animar a que o teu centro se adhira á rede de coescolas. E por suposto, no plano individual, lembra algo sinxelo: reutiliza, recupera, recicla, comparte e prolonga a vida dos produtos que utilices. Salvaguardar o medio ambiente. Este é o principio para levar a bo termo o desenvolvemento sostible. É un componente esencial na erradicación da pobreza e un dos piares da paz.